Ola, xentiña, son José David Mostafa Rodríguez. Vivo no Reino Unido e levo neste país 25 anos. Dedícome a andar, a levar xente dun lado para outro nun autobús cerca de Cambridge. Salimos a traballar e a levar a esa xente que traballa nos hospitais e nos están cuidando a pasar este mal tempo do coronavirus. Andamos con medo moitos de nós, porque salimos da casa e ao mellor traemos o bicho pa casa e infectar a familia. Nada, decirvos que por aquí pues, estamos como a xente da terriña, encerrados, pero tenemos que seguir pa diante, moito ánimo. E desde aquí mando un saúdo a xente de Galicia, a miña familia e a todos esos amigos que están tamén encerrados na terra nai e aos que están aquí en Inglaterra tamén, que nada, que xa sabedes que sempre estades no meu corazón. Un bico.